O BNG di recoller un feixe de queixas dos usuarios do transporte público polo seu mal funcionamento. Poñen como exemplo desta situación a falla de información das rutas ou os atrasos nos horarios. Son moitos os veciños e veciñas que contactaron co Bloque Nacionalista Galego nos últimos días para queixarse por unha infinidade de cuestións relativas ao transporte urbano no noso municipio. Unha delas é a falta de paneis informativos nas marquesiñas onde se especifiquen os horarios de todas as liñas e nos momentos nos que pasa. Tamén hai unha clara deficiencia á hora de publicar os horarios na páxina web e tampouco hai persoal atendendo nas oficinas que están diante do mercado municipal. Todo isto fai moi difícil saber a que horas pasan os autobuses polos diferentes lugares das súas liñas. Os nacionalistas consideran necesario potenciar o uso do transporte público. Por esta razón exixiránlle ao goberno local a toma de medidas para solucionar esta situación, propoñendo tamén que se negocie coa empresa adxudicataria do actual servizo a aplicación de descontos e bonificacións para abaratar así o custe das viaxes, entre outras. No BNG levamos moitos anos en Ribeira traballando para que haxa un transporte público eficiente e que sexa a alternativa real ao vehículo privado. Nese sentido, imos propoñer que o billete custe un máximo d'1 € para público xeral, pero que haxa bonificacións especiais pois para a mocidade, persoas desempregadas, persoas maiores e tamén persoas con mobilidade reducida. Tamén lles solicitan ao equipo de goberno que demande da Xunta a inclusión de Ribeira no transporte metropolitano.